A quinta que pendura do seu pescozo, un premio que recompensa todo un traballo en silencio. Moitas horas de sufrimiento, ¿no? de sacrificio. A verdade é que, bueno, cando cha colgan, pois compensa todo ese esforzo, todo ese traballo que fixeches durante todo o ano, pois se ve recompensado. Nada, pois moi orgulloso porque é a quinta que teño destas e moi feliz. Nas aínda doridas polo enorme esforzo da Reira de Chicago, onde el e Mola fixeron dous dos mellores tempos da historia na reira a pé, Gómez Nolla regresou á casa. O pentacampión recoñece que está abraiado polos seus propios logros. Fixen carreiras moi boas no mes de xullo, xuño, agosto tamén. Esa consistencia pois deume o título final, por tanto era algo que non plantexaba como posibilidade case ao principio. Ao final, pois mira, un quinto título mundial, terceiro seguido, noveno podium, bueno, son datos que a verdade que a min me abruman. Gómez Nolla empezou a competir cando declinaba a carreira de Simon Lessing. Agora é o galego que esperta a admiración que el tiña hacia o anterior dominador do triatlón mundial. A miña primeira proba internacional absoluta foi a única que competín contra Simon Lessing. Ele estaba rematando a súa carreira deportiva e para min era como o máximo, era como un dios prácticamente, non? E bueno, pois superar esa marca de 4 mundiais que el conseguiu, pois é algo que non podía imaginar cando empecé neste deporte. A temporada non acaba para Javi, que este domingo xa ten unha cita a afección galega, o desafío Illas Cíes.